As Conversas da Lobeira. Moi boas, benvidas, benvidos, benvides a unha nova conversa da Lobeira, noutra destas semanas completiñas, que temos conversa luns e mércores e no medio algo máis. Hoxe temos con nós a Elisa Limaconde, que é directora de producción e script da serie Os tempos mortos do Führer, e a Gemma Martínez Villasenín, que é rexidora extra con frase, deso falaremos despois, axudante de producción, fotofixa e xefa de vestiario xunto con Javier Santana. Benvidas as dúas. Hola, hola, encantadas de estar aquí. Antes vou dar uns pequenos agradecementos, porque teño que agradecer que a semana pasada non foi posible porque foi xusto a última hora. Entón, moitas grazas aos Ondas Ideas pola súa suscripción, e tamén a Belaíña, Lotero 41, Ogue Gonzalo, polos seguimentos. Dito isto, ditos estes agradecementos, agora toca a pregunta de preguntas, que é a pregunta coa que sempre comezamos as conversas da Lobeira, que primeiro vou vos facer unha pregunta antes diso. Vos credes, con toda a investigación que fixestes para documentar esta webserie, que a Adolf Hitler lle saberían os chícharos? Ollo aí, Unha pregunta... Chegastes ata iso? Ou non destes con iso no tema? Non. Non chegastes a dar con iso. Ben, entón... Elisa, saben os chícharos a ti? A ver... Non entendo a pregunta, verdade? Si che saben os chícharos, si che gustan os chícharos ou non che gustan, si os apartas na ensaladilla rusa ou non che gustan. Ah. Ou os comes, sí. Vamos. Gustan. Gustanche os chícharos. Sí. E a ti, Gemma? Sí. Me sí, cago en Diola, un pleno. Ben, sodes máis de praia ou de montaña? Praia. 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 E praia en que aspecto? Praia en voume torrar toda a tarde ali botada no sol ou como a min, de chego, bañiño de media hora, seco o bañador e volvo para casa? No, toda a tarde ali. Sí. Mi madre querida, que aguante. Eu non son quen. E agora outra última. Sodes máis de aldea pequeniña, de vila ou dunha cidade grande? Cidade grande. Cidade grande. E ti, Gemma? De vila. Plan. De vila. Tipo Xinzo, unha cousa así. Sí, porque, a ver, son da Guarda, entonces, pues... Que guai. Ben, como xurdiu, Elisa, a idea, que a idea de facer esta webserie? Pois tiñamos que facer un traballo para unha das asignaturas de segundo. Ese traballo consistía en presentar dúas ideas para facer a producción delas como traballo final de curso nun principio. Presentei eso dúas. A profesora deixoume elexir e decanteime polos tempos mortos do Führer. Cal era a outra? Era un... Como a un corto medio documental... Un falso documental. Sí, da vida da miña avoa, en plan... A idea era facer unhas pequenas entrevistas a miña avoa que contase algunhas anécdotas divertidas mentras ia narrando, facer como a un pase tipo flashback e representar a anécdota mediante un guión. Como pequenas historias contadas. Entón, dixeches nalgúnha entrevista que che fixeron que isto non ia ser unha webserie no primeiro momento. Que ia ser no primeiro momento? Non, sí que iba a ser. Ia ser unha webserie. Entón, o que non ia ser era outro, non? O que non foi, foi o da túa avoa, non? O final. Vale. Para un leigo como a min, unha persoa que non sabe de audiovisual,
de audiovisual, tanto como alguén que estudou unha FP de audiovisual. Que o traballo, que traballo fai, Gemma, unha rexidora? Cal é o traballo dunha rexidora? Toma examen aí. Di que non sabe como explicarlo. Veña sen medo. Que fixeche ti? Como rexidora, cal era o teu traballo como rexidora na serie? Venga. A ver, pois, facía pois, os documentos en, a igual que os meus compañeiros. Eso é a xente de producción. Sí. Pero a rexidora é a persoa que está entre dirección e producción. É o nexo que teñen o equipo que fai a realización do proxecto, como pois, pois os cámaras, os directores e tal. É que berra. O equipo producción. É a que berra, non? Era esa que berraba, Gemma. A que dicía, veña, atentos todos, tal. Non, ese non é. Non, é o que, por exemplo, se en medio da rodaxe foise necesario un foco, unha bombilla, porque fundiuse, pois sería Gemma encargada de decir ao equipo de producción, mira, que aquí precisan dunha bombilla. Ou hai que precisan de comida porque o actor ten moita fame. E que é o que fai, que é o que fixeche ti, Elisa, como directora de producción? Que é a dirección de producción? Pois a dirección porque de producción... Porque eu sempre escoitei, sempre asociei o productor ao que produce a cinta, pero claro, o que produce a cinta poden ser dende o director ata o productor que pon os cartos. Entón, que fai a directora de producción? A directora de producción coordina a todo o equipo de producción, coordina os departamentos, é encargada de asinar os postos de cada un e de tomar as decisións. E o director, por exemplo, que é unha figura moi querida sempre, como os directores. Pois, a non ser que sexa un director xa moi importante, que polo xeral tamén son partícipes do equipo de producción, pois a directora de producción é a que ten, a que dá o visto bo, a que contrata o director, non? A que contrata, que ten a última palabra sobre certas decisións, e a que vai coordinando a todos os departamentos un poquinho. E, sen embargo, por que... Porque, esto, ti mira, que curiosidades me asaltan a min. Entón, por que, ao final, cando unha peli sale redonda, ou unha webserie, neste caso, sae redonda, leva máis bombo, non? Pois o director ou os actores, que todo ese equipo que fai posible que todo saia no momento, que todo se faga no momento, etc. Boa pregunta, eu teño exactamente a mesma. Despois de estudar isto, é algo que eu tampouco logro comprender. Por xeral, o dito, o director, nas grandes producións que auditamos a ver, forma parte do equipo de producción, forma parte do equipo de guionistas, e bueno, tamén ten algunha carga moi importante a hora de que o aspecto visual... narrativo en canto a imaxe, como os planos a utilizar, os movimentos de cámara e todo isto, é decisión súa. Pero eu tampouco entendo ben porque o director ten máis importancia que o equipo de producción en xeral. O final, o que entende a linguaxe audiovisual e o que transcribe eses scripts, eses guións e eses guións gráficos a cine é o director, non? É o que entende a linguaxe audiovisual, o que sabe que plano poñer en que sitio e como tomalo. Pero bueno, sí. Gemma, cal foi de todas as prendas que leva como coxefa de vestiario, cal foi a prenda máis difícil de atopar? Bueno, a ver, depende polo tema das tallas, si que ou así igual algunha chaqueta ou zapatos polo tema de encontrar número. Pero así, algo así en concreto... Nada en concreto, ¿no? ¿Quién bordou as paxarelas todas esas do símbolo dos tempos mortos do Führer?
Boa pregunta, non foi a nai do Javi? Quen as bordou? Ah, sí. Sospeito que a nai de Javi, pero agora mesmo non estou moi segura porque houve así algunhas colaboracións de persoas en canto a trezo e costa un pouco ubicar cada nome, eu son malísima pos nomes. Mirad unha pregunta. Bueno, primeiro de nada vamos lle dar a Pusquis Celta as grazas por unha raíz que nos fixo con 9 espectadores. E agora unha pregunta. Pasaba na aula como nos comezos dun equipo de fútbol ou un equipo de baloncesto, non? Nos que todos queren ser pois esa figura, non? Esa figura que marca goles, todo o mundo en fútbol quere ser dianteiro. Pasa un pouco na aula que todo o mundo quere ser director de algo ou xefe de algo, en troques de pois ser o mellor iluminador, sonorizador ou cámara. Non, neste aspecto tivemos bastante sorte en canto grupo, porque, a ver, cando en vez, pois, algún sí que tiña alguna preferencia, pero en outros traballos, concretamente no do Führer, foi bastante sinxelo repartir as tarefas e os postos, xa que, bueno, cada un escolleu aquilo que se sentía máis cómodo, ao final todos desenvolvimos un pouco a tarefa de todos en certa medida, xa que ao ser un equipo tan pequeniño, pois unha man sempre lle botas. Por exemplo, eu que fixen un guión técnico previo, pois recibín axuda de Gema, a buscar o atrezo de vestiario realmente fomos todos, e todos nos encargamos de ir buscando así pequenas cousiñas, porque claro, ao final ao ser un equipo reducido de 4, pois temos que, bueno, ir apoyando as tarefas de cada un. Onde atopastes ou quen bola fixo esa pistola que leva o Führer? Tan pai, icónica, tan de madeira, tan chula. O pai de Uxía, axudante de producción. Ajá. E fixo a pistolinha de madeira que é un manitas. Jo, pois pues, sí que manitas, sí, porque estaba en chula. Ahora tardou. E tardou unha hora. Estaba facendo un mueble a vez. Se non tardaría menos. Jolín. Que foi máis difícil? Atopar orzamentos e apoios institucionais ou de marcas ou buscar localización? Buscar localización foi unha odisea. Foi o que máis tardamos. O orzamento e a financiación foi, bueno, casuas cos seus baches e tal, pero foi máis ben sinxelo porque o Ayuntamento, bueno, o Concello de Xinzo e a Deputación de Ourense prestáronse con bastante ánimo a colaborar. E bueno, e logo as marcas que nos patrocinaron e financiaron pois tamén, pero buscar a localización foi o máis difícil de todo, de feito. Casi diría que nin sequera toma bola nos. A miña tía falounos de que teñamos uns amigos cun pazo, que deles. Díxome, os meus amigos teñen un pazo moi bonito. Podes ir a miralos, e se che gusta, falo con eles. E ala fomos, e así foi. E gustouvos. Gustounos sí. Moito. A verdade é que ben bonito, o emprazamento e tal. Queríamos atopar unha sala que tivera o encanto dun despacho do siglo XX, como podía ser o do Führer. Uh-huh. Que intentamos seguir unha imaxe real de referencia e, claro, o problema de isto é que moitos pazos están renovados e son demasiado modernos, ou dentro da provincia de Ourense había moi poucos e non podíamos desplazarnos por motivos de principalmente diñeiro, COVID. Sí. Entón, foi unha sorte moi grande poder atopalo e atopámolo tal vez en no mes de marzo, pode ser. En Coles, non? O pazo Casa Grande de Soutullo, non? En Coles. E ata o mes de marzo, dende outubro, non dimos cunha localización que dixéramos esta é. Pues a verdad que estivo ben atopada. Gemma, que estás máis calada, vouche facer outra pregunta.
A ver se está a 6, porque eu penso que a 6. Vouche dicir despois de que digas o que, si a 6 ou non. Que traballo é, que é un importante traballo, creo, o de foto fixa? Pois a de fazer as fotos. En plan, durante... cando está... Joa, que mal. Cando... fazer as fotos... Animade aí a Gema polo chat, hombre. Que se desbloquee un pouco. A ver, cando está rodando... Para a escena, ¿no? Non para a escena. En o momento, pois vas facendo as fotografías. E é a foto fixa. Sí. Pero para que sirve esa foto fixa? Que é o que digo eu que creo que sei. Pois para despois ter esas fotografías, por exemplo, para subilas ao Instagram ou publicalas. Vale, entón non é a foto que se fai... Vale, entón estou confundindo foto fixa con script, non? Non. Entón, cal é a figura que fai a foto cando se corta unha escena para que ao retomar a escena, ainda que seña despois de varios días, todo este no mesmo sitio e non haya fallos de record? Script, eso, non? Sí. Vale. Algo sabía, ¿eh? Non estudiei, pero algo sabía. Digo, flipoume un huevo montón, porque eu son medio folk e mola máis a música celta e tal, a música folk e todo isto, e flipoume moito que Pele Pau, que puxerades uns temas aí de Pele Pau que están moi chulos para esa. Non estaban no teaser, verdade? Ou si? Sí? Non. E como foi? Como foi a negociación con Pele Pau? Foi bastante sinxela, verdade, que para a nosa boa sorpresa, todo o proceso foi unha sorte ao completo, porque dimos con xente que se prestaba moito a participar, a dar moitos ánimos, a empatizar sobre todo co feito de que, bueno, nun momento fomos alumnos, pero a serie verdadeiramente non se fixo ao final como un proxecto de clase, senón como un traballo xa de forma profesional, como graduados no ciclo. A empatía co feito de ser estudantes ou xente que recén acaba de sair dos estudios de audiovisual e que está empezando desde moi abaixiño, foi moi, moi, moi grande, porque ao final pues, todo o mundo empezou de alguna maneira e todo o mundo, pois precisamente iso, empatizou co feito de decir, jo, mira estes chicos que guai, que iniciativa teñen, quen non estivo aí, a quen non lle hubiera gustado axuda e ánimo, e foi un pouco desa maneira que sí, fomos buscando así as axudas e Pele Pau entre eles. A verdade es que mola que cando un pide axuda e ya dan, do milloriño que hai. Máis que axuda, sumaría yo apoio. Apoio, sí. A quen se lle ocorreu esa fabulosa paxarela negra sobre fondo branco en bandeira vermella que tanto lembra esa cruz esvástica, ¿no? Esa cruz maya, pero non é unha cruz maya, senón unha paxarela negra. Quen tivo a brillante idea de poñer ese símbolo aí? Pois en principio non ia ser o logo oficial da serie, tiñamos outro, pero como ese proceso sí que fixemos dentro do que a escola como a estudiantes, pois tivemos un dos profesores que insistiu moito en que non lle acababa de convencer e contactamos cun diseñador gráfico amigo del que fixo unha especie de cartel publicitario de prova. En el vimos a bandeira esta, dixemos todos, a todos nos chamou a atención e dixemos, ois, pois mira, que guai a idea, xa que non podemos utilizar o que tiñamos porque o noso profesor non estaba conforme con él, pois dixemos, este podría valer tamén moi ben. É que a nivel visual é moi poderoso, é dicir, é moi impactante a nivel visual. Sí, de feito, a mí hasta deme un pouco de cousa levar a camiseta pola rúa por se acaso algún
pensado que non é. Si te pedían o main camp ou algo disso. Si, adoito a porlle a chapiña que fixéramos ao principio co logo inicial, que tamén é moi chulo e divertido. Adoito pola xusto no medio, porque tamén é un círculo branco, pois co fondo branco e tal, un dibuixo, e adoito poñela aí tapando un pouco a paxeriña por ser... Que vos iba a decir? Parece vos que lance o teaser, a ver se se ve ese escoita e vémolo e podes mesmo comentar mentras sae, ¿no? Alguna anécdota ou algo do rodaxe. Parece vos? Sí. Veña, pues vou a compartir pantalla. Imos aquí. Esta... Partir con audio pestaña y dámosle aquí. Decídeme si os está desescoitando. Sí. Vale. Ahí tenemos a Héctor. A pistola. Sí, es que una cucada, Sí. Las pantuflas también muy boas. Teno estudiado, Héctor, Sí, xa estaba a facer unha obra de teatro na que facía de Hitler con Sarabela. E este é moi bon tamén. Isto mola ver no making of a realidade disto. Mola máis velo na rodaxe. Eu andaba por aí detrás. De feito, agora tive que así que apartarme cara a un lado porque viña el cara a porta para ter un plano recurso de saindo. Aí vai. Iepa. Aí, o Mein Kampf, ¿no? Ou que libro é? O meu primeiro campo de concentración, algo así. Era Mein feito Kampf, para... Ah, vale, sí. Vale. Era feito para autistas. Logo hai unha escena despois do escrito. Sí, sí, sei, sei. Pois este é o teaser da webserie que estamos a falar hoxe coa directora de producción, coa rexidora, con Elisa Lima Conde, directora de producción y script, y con Gemma Martínez Villasenín, regidora, fotofixa, xefa de vestuario, xoante de producción e extra con frase. Ahí tenés. Ahí tenés. Esa escena final é tremenda. Pois isto foi o teaser. O que queira ver máis, tedes conta en Facebook, tedes canle de YouTube e tedes conta en Instagram, non? Si, que foi da primeira que eu atopei foi a conta de Instagram, me parece, un pouco de creada. Si, sí, os tempos mortos do Führer en todas elas. Que fixestes ata merchandising e todo. Tedes algunha páxina onde vendades algo ou só fixestes para o equipo de producción? Só fixemos para a financiación da webserie. Ai, me cago. É unha mágoa. Me cago. Porque quedou moi, moi, moi chulo todo. Sí, a verdade é que biche aí na escena final, ¿no?, onde el ergue a má, biche o poder que ten esa bandeira vermella coa paxarela negra sobre branco no medio. É que é brutal, Non habría, non teria sido unha mala idea sacar un pouco máis de merchandising unha vez estreada. Sí, foi un pouco ata complicado conseguir xente que
que mercase ao principio. Pois, como é iso de que Conxuro é unha produtora ficticia? Porque comezou como un traballo de clase. Entón, un traballo de clase, ti, pois, o teu nome a tua produtora, pero non eres unha produtora consolidada como unha empresa. Entón, pois, mentras traballábamos nisto como estudiantes sin ningún tipo de expectativa de facer algo así, pois decíamos que éramos unha produtora ficticia para que a xente non pensara que éramos pois unha empresa máis grande ou algo, porque non, nada de eso. E hai algunha idea ou algún proxecto escrito ou baixado a papel para rematar formando Conxuro, o Conxuro de verdade? Non. Hai, bueno, falouse en algún momento de decir, pois poderíamos facer disto un bo traballo e tal, pero aínda estamos, pois Javi e Uxía están facendo a carreira en Pontevedra, non, as dúas estamos facendo fotografía aquí na Coruña, entón é un pouco máis complicado de levar a cabo o proxecto, pero bueno, nunca se sabe que podría pasar no futuro. No futuro, quen sabe? Quen sabe, igual estamos facendo un gran camiño neste mundo audiovisual e xuntámonos os catro e decimos productora. Esas gloriosas coincidencias, ¿no?, que ten a vida, que o mellor dentro de uns anos, sin desto que perdedes o contacto tal, e de repente volvedes a coincidir nun sitio e dicides, sí, por que non? Imagina, con máis experiencia, con outros traballos e para nutrirnos de novo como compañeiros que aprenderon xuntos, formándose cada un polo seu camiño e aportarnos a todo entre os catro o que aprenderamos na vida un momento. E sería bonito, poético, casi. Sí, estaría ben. Imaginade que agora mesmo, non sei se vistes a peli de Regreso al Futuro. Sí. Ben, pois imaginadevos que chega agora o Doc Brown aí co DeLorean, vale? Davo las chaves e divos, oes, podedes ir a onde que irades, a cando que irades e falar con quen que irades. Onde iríades e cando e a que data iríades? Veña, como Elisa sempre se lanza más a falar que Gemma, vai pensando a resposta que vas ter que dar despois. Pues probablemente iría a falar ca miña nai xoven. Coa tua nai de moza? Sí. E que lle preguntarías? Porque eso, no sé. porque che pica curiosidade por algo. Que lle falarías? Non sei que lle preguntaría exactamente, porque todos os consellos xa os dá a día de hoxe, pero gustaríame ver como era ela na súa vida diaria, vera desenvolvéndose de xoven, porque ten anécdotas moi divertidas, e bueno, sería algo bastante interesante vela aí cos 20, 25, sendo unha adulta non tan adulta, vivindo aí a súa vida. Adulta non entaga adulta, vale. Gustoume esa definición. Gemma, e ti? Pois non sei, a verdade. Eu sempre adoito dicir aquí, vou te axudar, eu sempre adoito dicir aquí que a min encantaríame voltar a miña avoa, vale, que xa a perdín, e gravar todos aqueles contos que me contaba cando era neno, cando tiña 4 ou 5 anos, que me contaba contos do Demo e de Ferreiros e lendas e contos que había por ali polo lugar de Cabana de Bergantiños, donde vivía ela, e gravar todos esos audios ou todos esos vídeos para telos pa sempre, sabes? Para poderlos disfrutar unha e outra vez. Non se chocorre nada? Sí, igual, en plan, momentos de cando era moi pequena, disto de que non recordas cousas que te pasaron igual con 4 anos. Volvelos ver. Sí, coa familia e así. Que ben.
En que festivais estivo xa a webserie, vamos? Por agora no OUF, no Ourense Film Festival, ¿sí? Que onde comenzou, na cidade de Ourense. Que houve post tan largo e todo, ¿no? Con alfombra vermella e toda a pesca. Non, ¿no? Eso foi a presentación. Eso foi a presentación en donde? Entonces, en Mola Nos. Ah, vale. Nos vale. Como a productora. Xa que tamén son... Xa que a ciclo da producción de audiovisual, espectáculos e eventos, pois fixemos un evento para... esa productora ficticia organizou un evento, non? Para presentar, a súa webserie, non? E onde fixestes ese evento? No propio centro? Non, na Casa da Cultura de Xinzo de Limia, xa que, bueno, como a Deputación de Ourense puxera a parte da financiación, pois a primeira emisión da webserie foi no Festival de Cine de Ourense, pois xa que Xinzo de Limia tamén participou na financiación, queríamos darlle un anaquiño da importancia que se merece da webserie, levamos a webserie ali, a estreada con case un toda a nosa familia e amigos máis cercanos, para que veran todo o traballo que levamos feito durante un ano. En cales vai estar no futuro? Porque eu escoitei aí unha campaíña. Onde ainda... tedes pensado presentar a webserie no futuro? Ainda estamos aí por ultimar todo, pero bueno, no que vayamos podando en base ás fechas e buenas datas que estemos que vayan saindo e tal, porque co COVID hai moitos que non se celebraron ou fixeron parón, bueno, a categoría de webserie é bastante difícil de atopar nos festivais, pouco a pouco van introducindo, pero ainda é difícil. Así que, bueno, iso, todavía estamos aí fotándolle un olliño, ainda non hai nada fixo. Tiraré desde aos premios Mestre Mateo? Xa estamos inscritos. Xa estáis inscritos. A ver se cae algo, a ver se cae sorte. E o Carballo Interplay do ano que ven? Estámolo pensando tamén. O Carballo Interplay, de feito, foi un dos primeiros nos que pensamos, pero non nos daba tempo de chegar a él. Claro, pero entón teredes que mirar a ver se podedes metela o ano que ven. Claro. Que estaría ben, ¿eh? Eu penso que é moi zip esta serie. Que tendemos facer que a serie siga en movimento todo o tempo que podamos exprimila. Xa que fixemos un traballo tan grande, pois, bueno, mira que non quede... Porque esa é outra pregunta que vos quería facer. Canto tempo leva facer este produto? Estes 10 episodios, con toda esta producción, con toda a busca de exteriores, a busca de vestuario, todo isto, canto tempo levou? Dende que empezou a idea ata que rematou? Dende que empezou a idea, que foi o 9 de outubro de 2020, ata que rematamos a rodaxe, pasaron moitos meses. Cantos meses? Seis meses pasaron. Sete meses, por aí. Dende a presentación da idea en clase ata o último día da rodaxe, que foi en maio, casi xuño. E cantos días de rodaxe foron? Foron tres. Sí. Mañá, tarde e noite tamén. Sí. Mañá, tarde e noite, durante tres días, amañastes todo o que se ve en 10 episodios. Sí. Eso é ter todo moi coordinado, moi mallado todo, non? Porque non saiu en tempo, tivemos que alongar os días máis do que plantexábamos. Pero bueno, saiu bastante ben dentro do que cabe. Poderíamos, en vez de un par de horas máis cada día, podría haber sido outro día máis. Non foi. Así que estamos bastante contentos. Tratamos de facer a planificación de todo o proxecto o mellor que sabíamos e podíamos para aplicar todos os coñecementos que toda a práctica que íbamos collendo durante o ciclo realizarnos un pouco como a eso profesionais no momento e atar todos os cabos, todo necesario, que non todo se iu ben, houbo cousas que, por exemplo, a chaqueta de Hans Franz
Foi un apaño de última hora. Non estaba dentro do vestiario porque non lle servía o traxe que lle tiñamos. E tiveron que ir Gema e Uxía, que eran as axudantes de producción, do que se encarga a producción. Tiveron que ir o Gadis, que nos tiñamos un vale de 250 euros que nos era para gastar ali. Entón, pois íamos comprando comida e cousas así un pouco necesarias para manter na rodaxe. E de sorte atoparon unha bomber, unha chaqueta bomber militar, de verde militar, uh-huh. E trouxeronla, pegámoslle unhas insignias, cortamos unhas tiras de polipiel que compráramos uns días atrás para amañar un cinturón e amañarle así a chaqueta a Franz. Aí, in extremis, a última hora. A último momento, últimos sí. Minutos. A José Manuel Mao, que era quien daba vida a Hans Franz e a, en un dos episodios a Winston Churchill. Sí, pois eso, fallos sempre hai, por visto sempre hai, e bueno, pero o importante é realizarlo como, entendo que como traballo de clase tamén teríades que facer un exercicio de financiación. Cantos cartos custa máis ou menos facer unha producción así? A nosa foron, se non lembro mal, 4.500 ou entre 4.000 e 4.500-600. Foi todo eso, o dinheiro que invertimos na webserie. Digo, eso sen contar que vos obviamente non cobrabades. Claro. Non cobrabades nada. ¿No? Que capitalizábamos soldos, sí. É dicir, costou iso sen ninguén gañar un peso e poñendo moitas veces a traballar o pai de Javi facendo unha pistola. O pai de Uxía, a mai de Javi bordando paxarelas en brazaletes e toda a pesca, non? Uh-huh. Non os pediron nada? No. Os agradecementos pediron. Es en pornos tampouco diñeiro prácticamente do noso bolsillo, tamén foi todo financiación. Quen fixo ese traballo? Quen fai o traballo de financiación? Porque non vin ningún xefe de financiación, que fuiche ti como directora de producción? Sí, entre Javi e máis eu. Fomos os principais que principalmente fixemos as chamadas e acudimos ás reunións para conseguir a financiación. Uh-huh. Como eran moitas empresas, moito todo, repartimos os números e dixemos ti estes 20, a ver se hai sorte. Aí, día tras día, chamando, que non, moi ben, este que non, outro que non. Claro, é que además ti mira, pedindo cartos saindo da pandemia. Un pouco complicada a cousa, tivo que estar, non? Bueno, viñeron eso, o Concello de Xinzo e a Deputación de Ourense a salvarnos, que puxeron 2.000 cada un. Entón, que pareceme moito contar con tanto apoio de institucións así, sen ninguna experiencia previa. Bueno, levábamos yo teaser en plan, bueno, somos estudiantes, pero facemos cousas chulas. Sí. E tal, pero bueno, foi gratificante. Dinos aquí o tuiteiro que vos tivéstemos que sentir como se estivésedes na comisión de festas, non? Pedindo un pouco, sí, un pouco. Mira, floristería tal, mira, é que estamos a facer unha webserie, a moitos dirían unha web que? Sí, ¿no? Iso que é? Que iso? Iso onde sae? Para que iso? Non entendo. Unha webserie, pois unha serie que se estrea en internet. Sí. Tedes algún proxecto a futuro? Aínda que xa me dixestes que en principio a produtora quedaba dormida aí, pero tedes algún proxecto a nivel futuro? Xa sexa como grupo, xa sexa persoal? Como grupo, seguir ca distribución da webserie onde podamos e sacar o máximo partido. A nivel persoal, terminar os estudos buscar traballo. Eso está ben. Pero o principal é terminar os estudos, que a Javi e Xia aínda lles quedan 4 anos por diante e a nos 2.
Bueno. Entón, pois, é bastante un tempo para... Para pensar e para darlle voltas á cabeza. Que hacen, que facer, sí. Preguntei vos antes de comezar o directo, pregunto volo de novo para que o sepa a xente, ¿no? Que decía eu, ¿no?, que a estrela en YouTube fixeche dela todo un tempo, é dicir, quen queira ver a serie pode pasar agora por Os tempos mortos do Führer en YouTube e ver a serie completa co seu teaser, que é o que xa vimos aquí hai un anaco, e co seu making of cunha canción de Pele Pau guapísima, tamén contra o final, non? Están o teaser, os 10 capítulos e o making of. E eu dicía vos que por que non, pois ao mellor un episodio cada 2 días, disto para crear un poquinho máis de hype, para mover, que se movera máis, non, a conta. Por que foi, como decidistes publicar todo un tempo, os 10 episodios todos dunha vez? Porque iso tiña moita demanda, e os ser episodios tan cortiños, pois ao final dixemos, mira, que dura en total 26 minutos, pois bueno, imos subirlos así todo dunha, e que a xente vaya vendo según lle vayan podendo, repartilos así, e así, pois eso, que a xente xa tivera a opción de poder velo, porque a espera foi moi longa, foi dun ano completiño. O 9 de outubro de 2020 presentouse aínda en clase, o 9 de outubro de 2021 fíxose a presentación oficial da webserie en Xinzo de Limia. Entón, pois, queríamos que a xente tivera xa a súa disposición, pois, a serie completo. Digo eu, quedei en blanco. Vaya blancazo que acabo de ter, eh? Pois tiña a pregunta aí na recámara e nada. Vaya blancazo, vale. Vale, entón, isto saeu en novembro, non? Sacastes a todas as de YouTube, é que non mirei a data. Non, en... A finais de outubro. A finais de outubro. Sí, porque de feito... Sí, de feito, tiña vos en seguimento na lista das 50 do YouTube, pero claro, se non publicades nada máis, xa, por o seguinte mes xa nada. Pois, eu non teño ningunha pregunta máis que vos facer. Entón, tedes vos algunha cousa máis que me queirades contar e que a min se me pasara? Porque pode ser que se me pasaran infinitas cousas. Amor, iso seguro que sí, pero bueno. Bueno, non mencionamos o CIFP a Farixa, que é onde estudiastes, onde estabades a estudiar, non? Onde estabades sí. A estudiar. Que estabades a estudiar aí? Producción de audiovisuales, espectáculos e eventos. Que é o que fixestes na webserie, non? A webserie vai diso. É dicir, un traballo nunha webserie é o que vos estudiastes ou fostes vos un pouco do que estudiastes para facer a webserie? No, así, tal cual. Bueno, apartámonos un pouco da parte de espectáculos, que iso é pois enfocado a teatro, concertos, festivais, e todo iso. E, bueno, en eventos algo fixemos facendo a presentación. Así que, sí, verdadeiramente, todo o que estudamos foi no que nos basamos para facer a producción. Porque iso dito, o ser, o ter un comenzo como un traballo de clase, aínda que logo fora algo máis lonxe, o traballo de feito de fin de curso desa asignatura foi o teaser, que por eso fixémolo. Tomamos a decisión de que a webserie ia ser un proxecto a máis longo plazo ca o curso escolar e ia ser algo xa cun carácter profesional con nos como persoas pois, profesionais no sé, bueno, no sector e tal. Como a nosa profesora precisaba de algo para evaluarnos como equipo, pois suxerimos facer o teaser. Tivemos 3 semanas para preparalo e foi o que se nos evaluou como alumnos da asignatura de producción de audiovisual dentro do ciclo, o teaser. Ajá. Agora vou vos pedir que me digades se coñecedes algunha canle de YouTube en galego. E se é así, cal? Non, a verdade é que en YouTube non é algo que consuma moito.
Se o fago Twitch menos ainda. E podcast? Eu sigo. No. Eu, en plan, sobre todo, eu vexo moitas series e pelis, pero o que veñen a ser cosas en directo, non, aínda que me gustaría ver máis, pero non adoito ter tempo de pararme a seguir estas cousas por horario, máis que nada, porque de cando en vez hai cousas que saen, eso, como a este programa que, bueno, comenzamos a falar as 8, pois esta entrevista non poderíamos escoitala porque ata as 9 non saíamos de clase. Hoxe tivemos sorte porque tocaba lle outro grupo, asignatura. Menos mal. Pero ata 9 non saíamos de clase. Sí. Menos mal, senón aquí estaba eu só. Entón, claro, pois, os pequenos tempos libres que temos é como facer cousas de clase ou non sei, centrarte máis en ver así pelis e series que culturizarnos así un pouco de audiovisual, que é o que máis disfruto, vaya, eu personalmente. E ti, Gemma, sigues algo de YouTube ou tampouco? En galego, non. E en castelán? Pois... Veña unha recomendación aí. En plan, para escoitar música a veces, pois sí, pero normalmente uso Spotify. Twitch non o uso. Twitch non o usas. Bueno, pois, sempre estades a tempo, eh? Hai unha comunidade moi chula en Twitch en galego, hai unha comunidade moi chula de podcast, que non hai que velos, só escoitalos en podgalego.agora.gal, e tamén en YouTube hai YouTube en galego, recén creada conta de Twitter para seguir. Por que non ten Twitter a webserie? Porque non abarcábamos, non andábamos abarcado xa máis, máis redes, tiñamos moito traballo ao final, eso, traballamos 4 no proxecto e xa bastante traballo grande fixo Javi con Instagram e con Facebook. Claro, estábamos en un traballo tan grande que era máis importante desenvolver pois as actividades cotales da serie que as redes. Twitter e Facebook foron, o sea, Twitter e Facebook, Instagram e Facebook foron máis que suficiente. E bueno, tamén en Twitter é un pouco máis difícil promocionar un proxecto como este, porque bueno, a xente, a finalidade de Twitter é un pouco máis un pouco do público que queríamos chegarnos, é máis para entreterse, pois ver así algunhas risas, que tal vez algunha nova que salga no día, pero tanto como para facer promoción dun proxecto, non... É algo que podes comentar se tes seguidores, en plan, como recomendalo, pero non como para ter unha conta especificamente publicitaria. Sí, para a webserie. Claro, tenía que ser algo moito máis interactivo, máis... casi ser unha conta influencer para ter arranque en Twitter. Gemma, imos falar agora un momentiño dos teus papéis interpretativos aí na webserie. Fixeches o de soldado 1, non? Si non mirei mal, sí. Eres a soldado que chega no primeiro episodio xa. Ese soldado que chega aí tal que a falar co Führer, e despois cale outro papel que fixeste? Que fixeches? Cando fago de xogador, falo con Franz. Que capítulo era? Capítulo de Debe ser no 2 ou no 3 ou por aí, no? Ou no 4, non sei. Sí, ou contra o principio. Sí. Que tal esa sensación de puñerte diante da cámara despois de estar detrás berrando ya todo o mundo? Veña, ti pa aquí, ahora tráeme isto que falta, non sei que. Bueno, un pouco en plan de vergoña. Estresante pero, tamén, non? Sí. En plan, sí que é verdade que estive máis relaxada con Héctor que con Franz, con José, porque con Héctor xa había coincidido en outras ocasións de reunirnos con ele e falar da webserie, e a José o coñecín un día antes da rodaxe. Porque fixestes unha lectura de guión antes da rodaxe e toda a pesca, ou foi directo a rodar xa? Tivemos que facer unha proba de COVID
os actores, porque estarse mascarilla e tal, pois e aí, bueno, foi cando o coñecín. Jolín, pois por último, xa para rematar, decídeme por que ten a xente, vendede xa xente aquí a serie, por que ten a xente que ver Os Tempos Mortos do Führer? Porque está feita con moito cariño, porque somos xente que que pretendemos dedicarnos a isto, e fixemos un gran traballo, moitísimo esforzo para sacar adiante, ademais é comedia, a quen non lle gusta botarse unhas risas, e non hai excusa porque son capítulos ben cortiños, que mentres comes ou botas un cigarro no descanso ou que sexa, 5 minutiños non chegan a durar 5 minutos. Telos para vela. Bueno, é unha parodia o Führer, polo que a quen non lle gusta facer meme dunha figura tan queridísima por toda a humanidade. Ademais de que Héctor e José fan uns papeles maravillosos, son moi, moi bons actores. Sí, gustame a versión. A min gustou a versión galega do Führer e máis do axudante. Bueno, sempre está moi ben dar apoio a esas pequenas persoas que empecen a formar o seu camiño neste mundo, é porque cultura audiovisual galega xa. Os galegos hai que apoiar toda a cultura que temos, que intentan opacarnos e non van a conseguilo. Algo que engadir, Gemma? No, que Gemma está de baixón hoxe, está aí medio acatarrada e tal. Vemos un examen. Dixo Elisa, eu vou, pero non vou parar moito, Bueno. Elisa Lima Conde, directora de producción, Gemma Martínez Villasenín, rexidora da webserie Os Tempos Mortos do Führer, que non nos deixou poñer o título tal cual o señor Twitch. Hai que avisar a veces que, oi, Führer pode se poñer o que non se pode ensalzar. Moitas grazas por ter vido aquí as conversas da Lobeira. Grazas por invitarnos. Grazas. Foi un placer tervos por aquí. E a vos, como a sempre, vou vos dar agora unha despedida, pero non vos vaiades, vos non vos vaiades, vale? Imos dar unha despedida, despois imos facer unha raíz e xa desconectamos e falamos nós. E despídome de vos, personalmente. Como digo sempre a vos, hoxe foi unha conversa curtiña, porque falábamos dunha webserie con capítulos curtiños, entón, pois, fixémolo todo acorde, verdade, para iso. Entón, como digo sempre, vémonos noutra e apertas. E agora imos ver a quen lle facemos unha raíz cos 11 que estamos por aquí. Entón, vou vos preguntar, vale? Pois non hai que preguntar nada, porque imos xa facer a Clan Kirfed, que está en directo xogando a non sei que, ao Minecraft. Entón, imos xa facer unha raíz aí, que son os únicos que temos por aí transmitindo. E, mentras tanto, grazas a Max Miau Miau polo seguimento. Iniciamos a raíz. Sí, no, os nomes son a hostia. No me quería reír. Es que me parece muy original. Max Miau Miau, sí. No, hay uns cantos que son vos. Bueno, cruzamos xa.